castro de Quenxe, situado na localidade do mesmo nome, preto da vila de Corcubión, é un xacemento castrexo, ascribible á Idade do Ferro do Noroeste, que amosa un excelente estado de conservación. A croa, de forma tendente a circular, construíuse mediante a rebaixe e a adecuación dun outeiro que destaca nitidamente con respecto á súa contorna inmediata, e aínda conserva a súa zona central máis elevada que o resto, testemuña do outeiro orixinal. Este recinto principal, cunhas dimensións que se aproximan aos 100 metros de diámetro e aos 6.500 metros cadrados de superficie, aparece delimitado en todo o seu perímetro por un parapeto defensivo, que na cara externa amosa un muro levantado con pedra de granito visible nunha altura que ronda os 2 metros. Este muro, que amosa un trazado continuo, soamente está interrompido puntualmente na zoa sur, coa apertura dun camiño moderno que facilita o acceso ás propiedades existentes no seu interior. A pesar de que son evidentes algunhas características e actuacións modernas sobre este muro, pola súa disposición ben puidera corresponderse co trazado orixinal da muralla de delimitación da croa. Ao sur da croa apreciase unha posible estrutura arqueolóxica en socalco, aparentemente bastante modificado por diferentes traballos agrícolas, que posiblemente poida corresponder cun antecastro, abarcando unha superficie duns 2.300 metros cadrados. Cara ao extremo leste deste socalco, nas proximidades da croa, a pendente do terreo é menos acentuada, sendo nesta zona na que posiblemente se atope a súa entrada orixinal. A pesar de que sobre este xacemento non se ten realizado ata o momento ningunha escavación arqueolóxica, as súas características estruturais e bo estado de conservación parecen indicar que nos atopamos cun xacemento cunha importante potencialidade arqueolóxica.